E dentro da 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro volvemos para a Arnolla, o Val da Arnolla. Esta zona, aparte onde hai boviño, bos pementos e hai unha horta espectacular. Pero se falamos evidentemente de viño, falamos con Diego Doniz, xerente, representante da adega Tear dos Doni. Moi boas. Hola, moi boas, que tal? Estamos aquí presentando estás presentando o viño tinto do 2025. Do 2025 e temos tamén o viño blanco do ano pasado porque aínda estamos preparando. Estamos en proceso de que salga ben ao mercado. Contanos un poquinho, depois falaremos máis da feira. Temos unha botella de tinto onde hai que destacar algo na etiqueta, verdade? Claro. A ver, a etiqueta está encaixada todo no que era simulando un telar, un caixe de camariñas, porque a bodega estaba feita sobre un antigo telar de madeira, onde se tejía antes. O que pasa que, co paso dos anos, o telar pois derramouse, debido a unha tormenta e tal, e transformamos o que era antigo telar pois nunha bodega. Entón, un camiño, e aí ven as etiquetas. Nunha adega que foi avanzando co paso do tempo. Contanos un poño as características da nova colleita do viño tinto. A ver, o viño tinto está elaborado sobre 7 viñedos, máis ou menos, repartidos entre Arnolla e Castrelo, que temos tanto viñedos en Arnolla como en Castrelo. E vamos, está elaborado principalmente de que Caíño, Ferrón, Brencellao e Sousón. Serían un 40% as dúas primeiras variedades, o Caíño e o Ferrón, e o resto levaría un 10%, máis ou menos, de Brencellao e Sousón, máis ou menos. Tamén falamos da marca de viños blancos, onde sabemos que ten moi boa acollida, moi boa acollida. Sí. Estamos moi contentos porque nos últimos anos fomos mellorando o viño e a xente gustalle, e ao final do que se trata é que a xente lle guste o viño, mantendo a calidad e mantendo todo. E con esa zona tan especial como a Arnolla, porque a Arnolla ten ese microclima único, casi diríamos único en toda Galicia, non só no Ribeiro. Estamos unha feira que este ano ten novidades. Por un lado temos a carpa, que vemos que está tendo moi boa acollida e moi boa idea, por certo. Sí, sobre todo para que a xente se poida acoller un pouco en caso destes días con choiva, favorece moito, porque se a xente non se molla, favorece que haiga máis ambiente, claro. E novo formato de postos, máis ventilados. Sí, máis... Que está axudando moito esta edición da Feira do Viño. E tamén vemos que temos todos colocada unha chapiña, comunica LS, comunica en linguaxe de signos. Como ves esta iniciativa a través da comunicación para aquela xente con esta discapacidade que poida entender moito mellor o viño? Parece unha idea fantástica porque ao final é abrir o viño a un mundo onde a veces nós mesmos estamos limitados para poder explicarlle, vamos, sin linguaxe de signos, poder explicarlle o que significan as etiquetas, onde veñen as variedades. Entón, desta forma é unha forma máis de darlle, de abrir a feira a outro linguaxe, vamos, outro tal. Pois aquí teñemos a Diego Doniz, representante, xerente, dono, viticultor da adega Tear dos Doni, cando seguimos emitindo en directo para toda a provincia de Ourense, Si Radio Ourense, a Porta de Galicia, contigo na onda.